Para comer Lugo e para estudar tamén Lugo. Por cuarto ano consecutivo, Deputación e USC poñen en marcha esta campaña de impulso ao campus lucense. Esta vez, baixo o lema, o teu futuro pasa por Lugo. É a campaña co que promocionamos o campus Terra e Lugo como cidade universitaria. Ademais de ofrecer a primeiros estudiantes en 10 titulacións da Universidade Lucense descontos do 50%. Un desconto do que se beneficiarán ata en 10 graus os primeiros estudantes que soliciten ata o 30 de xuño esta bolsa para o que o Goberno provincial destina 300.000 euros. Unha colaboración entre institucións que está a dar grandes resultados. Dende que hai 3 anos arrancou a campaña, o campus pasou dun nivel de ocupación do 63% no 2013 ao 71% que ten hoxe. Cando se poñía en marcha este novo equipo de goberno, nos encontrábamos con unha situación complicada, con unhas titulacións, con un descenso en captación de estudantes. Gracias á campaña de Para Estudar Lugo desde o ano 2014 conseguimos remontar e agora estamos ante unha situación de estabilidade. Unha estabilidade que rankings de prestixio sitúan as nosas titulacións no exterior entre as mellores de España. Temos varios números 1, entre elas a Facultade de Veterinaria, Ciencias, Humanidades ou a Escola Politécnica. Síntome orgulloso de formar parte da primeira promoción da Facultade de Veterinaria e de ter exercido a miña profesión na provincia de Lugo, na nosa provincia. Hoxe, como presidente da Deputación, teño o privilexio de contribuir a que o futuro de máis xente tamén pase por Lugo. Porque os que deciden estudar nesta cidade quedan encantados. E alrededor do 85-90%, dependendo do curso, nos din que están moi a gusto nesta cidade e que están moi a gusto no campus Terra. E aposta por unha universidade universal e accesible e tamén facer cidade. Que ten que ser unha pedra máis no afianzamento e desenvolvemento do turismo, da innovación, da cultura. Será pola súa oferta formativa, o seu carácter internacional e multilingüe, ou pola calidade de vida que nesta cidade temos. Por todo iso e máis, o teu futuro pasa por Lugo.